O vindeiro 9 de maio, o xornalista galego José Precedo de eldiario.es recollerá en Pontevedra o Premio Xornalistas de Liberdade de Prensa. Con este galardón convocado polo Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia, búscase recoñecer o seu papel en defensa do dereito ao segredo xornalístico ante o Tribunal Supremo. Foi no contexto do procedemento xudicial no que se investigou o fiscal xeral do Estado. Profesional rigoroso, independente, que defende un periodismo fiscalizador do poder, de facer unha defensa de toda a profesión, do periodismo que respeta e utiliza os seus procedementos e respeta o seu código deontolóxico, de elementos tan cruciais da nosa profesión como o segredo profesional e o respeto pola confidencialidade das fontes e da dignidade e credibilidade profesional que é a principal ferramenta que temos como periodistas. A cita será a partir das 12 na Casa Consistorial e o galardoado xa confirmou a súa asistencia. Un acto que o Colexio Profesional quere converter nunha festa do xornalismo. Un encontro profesional estea desde logo aberto a toda a sociedade, porque necesitamos tamén máis ca nunca explicarnos ante a cidadanía, explicar o esencial que é ese papel de intermediación e de fiscalización que ten o xornalismo, explicar como traballamos e explicar que finalmente somos intermediarios e intermediarias dun dereito que non é noso, que é de toda a sociedade, o dereito a ter información veraz. Nos seus 22 anos de historia, esta é a primeira vez que o galardón que recolle o legado do Premio José Couso se entrega en Pontevedra. Se unha cousa tivemos clara é que a información e o dereito á información dos pontevedreses e as facilidades para que os medios de comunicación tiveran información municipal, etc., eso foi primordial desde o primeiro momento, non? Este ano as outras candidaturas presentadas foron a de Mari Brus, correspondente xefa de ABC News na Casa Branca, e a Organización Xornalistas de Nicaragua. En edicións anteriores, outros galardoados foron o Sindicato de Xornalistas Palestino, Defende a Galega, Julia Otero, Jordi Évole ou Wikileaks.